Eu son de Coiro desde nacer e penso o gustaríame morrer tamén en Coiro. Coiro é a miña república, é o meu terruño, é o alicerce de a miña vida, pois sigue ancorado aí no río do Boubou, na Devesa, que é lugar de nacimento, fai pois 70, casi 72 anos, 71 anos e algo. Nacín porque os meus pais son dai. Camilo Dalás era Dalás e Carme Afanica era da Devesa, xusto. Son o único varón de varias xeracións da miña familia e gustaríame pois ter algún varón, ni siquiera os fillos, nin os netos, nin os sobrillos, todos son mulleres. Entonces criei-me un pouco entre mulleres e tamén iso pois tamén define un pouco o meu sentimento hacia as mulleres, non? Hacia as miñas nais, porque eu nacín afortunado nese sentido e teño 3 nais, a miña nai biolóxica e as 2 miñas irmáns que sempre me cuidaron tanto como se fora fillo delas. Meu pai era Camilo Dalase e sempre foi Camilo o Dalase, porque naceu na Lase. Miña nai non tiña oficio determinado porque era filla de campesiños, colaboraría coa casa e co campo. E papá, pois, labrego e máis mariñeiro. Papá queda orfo con 9 anos e con 9 anos ten que facerse cargo dos campos que, bueno, tiñamos terra na familia, diso se comía, e aos 9 anos tamén foi para o mar, non? Un home que hasta morrer ou hasta que o mataron, pois seguiu traballando día e noite como que é o que recibimos del, que é a ensinanza e o ensino que recibimos desta xente tan exemplar, vamos. Era o bojallo, porque non había bolas. O bojallo, os bojallos eran os, máis tarde soube, non? E os sabes, eran esas boliñas que dan os carballos que son parásitos. E as pirinolas, que é a máis gorda, pois claro, como non había para xogar con bolas ou con bolarios, pois xogábase cos bojallos ou co quiriquemiches con pedras que íbamos tirando e tal, e se lle tocabas, pois gañabas, e se non tocabas, que había algo que para nós era moi significativo, que era o repique das campás os sábados pola noite, porque era o outro día, non había que ir a erva xa, pojando, entonces para nós era un alivio, pero tamén as vísperas de festa era un día excepcional, non? Había datas moi significativas, a matanza do porco, o Nadal, as Pascuas por os roscóns, e os sábados pola noite cando ías ese repenique, e as vísperas das festas, porque era o encontro familiar e tal, matábase animais para un xantar distinto, e por outra razón, que era a onde quería ir, o xogo. O xogo era ir a donde caían os foguetes, xa despois de explotados. Por que? Porque tiñan un cordel donde están os tralos, non sei como se chama, donde está a pólvora, e ese cordel é increíble, non? Pois facíamos un alumeado cos picos, coas púas dos piñeiros, facíamos unhas bombillas e colgábamos aí e facíamos as nosas festas. Sempre había esa ilusión de facer un palco, collíamos 4 tablas e tal, facíamos un palco, facíamos unha especie de orquesta, pero había que ter o alumeado tamén como se estuveramos no adro. Podría ser La Mujer X, posiblemente fose a primeira, ou algo así. Eu sei que era no Cine Vello. No Cine Vello estaba na Rúa Real, donde está Plantacións, pero un poquinho máis para arriba. E entrábase, se ibas con unha entrada boa, o sea, sei que había varias clases, non? Entrabas por a porta principal, pero se eras para o jaliñeiro, tías que entrar por un lateral, e sentábaste nuns bancos baixiños, como os que pareceme así, como os das corais e tal, pero baixiños, eran largos e máis baixiños, ali. Acórdame que ademais que foi a primeira vez unha das miñas primas, porque eu fui dividir seguramente con miña irmán e ao mellor con María, unha das miñas tías,
non sei, Lela, o mellor, primas e tal, non? E unha delas quedou a cerrar a porta con o pelo, aí, pois, estuvo toda a película, non me lembro cal delas era. Foi curioso porque son esas cousas que sempre che quedan aí, non? Cine pouquiñas veces íbamos, porque había que ir desde Coiro hasta o pueblo, e o pueblo era a cidade, non? E iso non se nos permitía, non? Era un día, o domingo de Ramos, podía ser, ou así. Coiro era unha illa. Coiro foi unha illa hasta fai poucos días, sigue sendo, non? Sí que éramos unha illa forte, porque para baixar a Cangas, cuidado, había que ir por as lameiras, había que ir ou descalzos ou con os tocos, non? Había as botas de goma aínda, as botas de caucho. Cuidado, baixaras por onde baixaras, se baixaras por a de María Luisa era unha lameira, se baixábamos por Fernovedo, ali enterrados hasta a cintura. E por Espírito Santo, que é moito máis tarde, tamén, desde as Abellas casi hasta o Espírito Santo, tamén eran lameiras, non? Pero baixando por aquí, por as baixadas naturales, que era ou por a carretera Vella ou por a Rosada, cando chegabas a que é hoxe a avenida de Lugo, que era a da Cartagenera, ali había que casi que desnudarse, porque ali sempre, na invernía, aquilo era unha piscina natural. Daquela, claro, non había nin guarderías, nin había gaitas, non? E había unha escola dos rapaces, outra escola das rapazas, que a escola dos rapaces era na de Barca, e a das rapazas era enfrente. Despois foi a Mangallona, foi este espacio, e despois o grupo escolar. Entre a Mangallona e a escola da de Barca houve a da Retirosa, pero como caiu daquela, contábase con canas, cando Franco pagaba xa podía cair que non pasaba nada. Que había unha taberna aquí arriba de Cuchipanda, nunha casa que está rehabilitada e tal, non? Pero era moi curioso como era aquela taberna. Era un pariente de Leonor Fraga, da Mangallona, porque chamábase Pepe o Mangallón. Tiña aquí no Souto, no Carballal, no Carballal dentro, era unha taberniña que era nunha casa de o noso tío Gelito, e na taberna esa, pois, tiña aos rapaces ali, e non aprendían nada, perdábanos unha almendra, aquelas bolillas que había piquinillas, que era de chucha. E era increíble, porque recordar iso é impresionante. Eu creo que ni siquiera tiñamos ganas de defecar nin de mesar, porque había que facelo, pero nun precipicio altísimo e pousado nunha jalla dunha pereira. E aquilo iba hacia la baixo e dix, bueno, se algún día caio aquí, a ver como me poño. Pero pasar por o cocho, por o camiño do cocho, cuidado, iso era terrible, porque o camiño do cocho, que era a lameira, por iso era o camiño do cocho, que era o camiño de San Cosme, non? Que non había carretera, claro, eu recordo cando se fixo esta estrada. E cando se pasaba por diante da casa da Mangallona, cuidado, que iso era terrible. E se era por a tarde, depois da posta de sol, era terrible. Si, tiñamos moito respeto, moito pánico, non sei o que era. Antes había 3 festas moi importantes. A importante era a do patrón, non? Era a de San Salvador, non? Pero había 3 días que eran moi significativos. O día 3 de maio, que era a festa das mozas, a dos quintos, a dos mozos, que era que a mí non me tocou ser nunca directivo, non? Pero sí, dentro da familia, sí. Os directivos da festa do Carme, a festa dos mozos, sempre a facían os que entraban en quintas, os que iban ao servicio militar obligatorio. E despois a do patrón, que é 6-7 de agosto, non? Que lle chaman San Salvador un día e San Antonio outro. Sempre se mataba un carneiro, porcos non porque había calor, pero si se mataba un carneiro, unha ovella, uns años e tal, uns jalos que se criabas para esas datas, non? Era festa de ben, vamos. Eu coñecín só a unha avó. O pai de papá, como che dixen, tiña 9 anos cando morreu daquela maneira. Bueno,
a nai o pai de mamá, que é o que recordei eu, recordo eu como unha persoa entrañable, que tamén faremos catro pinceladas aí. E depois a boa xa non coñecín, porque a nai de mamá morreu cando ela tiña 14 meses, creo, 13, 14 meses. Mamá foi criada por o noso avó, por Papá José, que lle chamamos Papá José, o sea que ese cariño que lle tivemos, mantémolo aí, e máis por a sogra de Papá José, o sea, foi criado por o pai e por unha aboa. De feito, Papá José non volveu casar hasta que non morreu a súa sogra, porque era a que tiña 5 fillos, quedou con 5 fillos, esa señoriña e máis Papá José. Pero bueno, o de Papá José, pois teño unha especie de luces e sombras aí, non? Teño cousas fermosísimas del, pero teño a tristeza de que morreu sin haber estado con el a noite anterior, e el quería estar conmigo. Pero eu daquela, que era un neno, non non sei se tería 14 anos ou 15 anos, non sei se os tería, non me lembro agora. E como tiña que rematar de uns planiños para outro día presentar, pois non fun visitalo. Cando volvín a 1 da tarde do outro día, acababa de falecer. Pero, sin embargo, conservo datos moi fermosos. Todos os domingos, Papá José, con aquelas mans que tiña que parecían suelas, porque era un currante, era un traballador terrible, e viña: Milo, me parece que teño unha espiña aquí, sácame esta espiña. E ao mellor non tiña nada, porque non tiña unha, non tiña centos, pero era para traerche aquela pesetiña. Milo, aínda me chaman os, un diminutivo de Camilo, non sabes, Milo. Aínda me chaman os, as miñas irmáns, dentro un pouco chamarei a miña irmán maior, que é a que está un pouquiño mal agora, xa mirarás comigo: hola Milo, tal, Milo. Pero a xente tamén, eu sigo sendo, sinto un pouco cando escoito ese son, como me chaman, sigo pensando que era como era de pequecho, non? A primeira escola é precisamente, non é escola, é a taberna de Pepe o Mangallón. E acto seguido é a escola que se impartía no fallo da escola da de Barca, que estaba ali don Manuel Hermida. Era un baixo fallo, a casa seguinte a que é o Pan de Millo hoxe, e xusto enfrente o que é centro cultural, que era a das rapazas, doña Asunción Pacheco. O que sí lembro é o que se ensinaba como casi con fogo, non? Que era cando se chegaba, había que formar, como se fósemos nenos militares, ensiñáronos varias marchas militares, que había que cantanas, o cara al sol, había que ir brazo en alto, cando te rebelabas porque oías certas cousas e non saias repelías desa, pois había vareazo, non? Había un vareazo no brazo, ou en onde fora, ou nas orellas, ou agarrante por as orellas e tal. Meus pais quixeron que fose alumno de don Bernardino, do Bernardino pai. Bueno, pois mal estudiante, como sempre, non atendía a certos dogmas. Con Bernardino era outra historia, claro, evidentemente xa se evitaba toda esa parte franquista, non? De Hermida, pero bueno, ali estiven. Depois creo que un ano no Instituto Santa Irene, pero pouco. Despois fun a FP, cando se montou a FP arriba, pero a todo isto eu se estaba traballando ou en delineación, facendo cousiñas, facendo tamén dibuxos, facendo cousiñas e tal, non? Cando estaba facendo FP, que era diseño, decoración, tal, pintura, decoración,
surdiu ali cando rematamos aí, surdiu unha historia que se abre en Marbella, o Hotel Escola Bellamar, creo que se chamaba, que era creo que da Fundación San Rosendo, ou dunha fundación destas, non? Que era a Escola de Hostelería, que eu fixen unhas cousiñas para ali e quedei ali facendo hostelería. E houve tamén entre medias algo, que eu fun facer maestría á Escola de Peritos en Vigo, pero cabreime con un dos profesores, como non o ensino tiña que ser puntual, aquel diseño de aquela peza de enxeñería, daquela peza, daquel motor, daquela peza determinada, tiña que ser como aquel profesor quería. Entonces a min o que me parecía fatal era que cando, como eu o facía, eu resolvía o tema, pero resolvía non como mo decía el, sino como eu dibuixaba eu habitualmente, non? E como ademais a experiencia, humilde experiencia que tiña xa con xente como Menduíña e máis como Luis Baliño, non? Para castigarme, que facía? Bueno, collía así, como tuvera o pinchazo da agulla do compás, collía, rompía todo. Entonces un bo día dixe, mira, váyase usted a la mierda, eu marcho e tal, porque aquí non estou aprendendo nada máis que ese ao rencor, non a esa violencia e tal. E era curioso, porque era con unha beca de 1.200 pesetas, e como non rematei esos ciclos, pois o Estado reclamoullas, claro, daquela era rapaz, aos meus pais, e por un pouco ainda levo unhas triscas boas. Meus pais pasarono mal, porque foi unha época, estou falando de 67, 68, 68, 69, aproximadamente, era unha época de moito problema coas drogas, e claro, meus pais estaban preocupados se iba a cair nesa historia, ou estar lonxe da familia, non? A min gustábame dibuixar, pero tamén me gustou moito a música, e aí tuve un dilema terrible, que se zanxou, afortunadamente, zanxouse pois con unha dos festivales que se facían en Moaña, porque Moaña foi un municipio que con moitos naufraxios, non? Con moita xente morta daquela, non? Entonces facíase todos os anos un festival para recaudar fondos para as familias, non? Porque daquela podía quedar totalmente desamparada esa familia. E aí lembro que ademais sei perfectamente, memorizo perfectamente a canción que tiña que cantar co aquel grupiño, porque eu tamén rascaba nunha guitarra eléctrica e tal, e nese momento mirar pa aquel público, emocioneime tanto que me quedei sin ninguna voz. Entonces deime conta de que esa posta en escena para min era tan arriscada que non quise subir máis. E que pasou? Unha cousa é cantar nunha taberna e outra cousa é cantar nun escenario, non? Entonces foi cando dixen, bueno, pois como eu dibuixando ou pintando non teño que facelo sempre ao público e con unha masa de público determinada, pois bueno, pois eu creo que o mundo da creatividade, por menos o que percibo eu, non? E iso, é a percepción de sensacións, pois intentar crear discurso. E sobre todo a min pasoume moitas veces obras singulares, se se pode chamar singulares, para min singulares sucederon en momentos de un amor profundo ou de moito sufrimento, e cando estás máis exposto, e cando podes exteriorizar todo o contido que che produce esa sensación, non? Sea positiva ou sea negativa. Sendo neno, na lagoa, nun dos campos despois das praeiras, a lagoa, aí xuntábase a auga nun lago. Eu estaba a cuidado da auga, de a cantidad de auga que saía, para que non fora nin moita, para que desbarrullara todo o enleirado,
que era por onde se vai facendo ese rego, non? Para ir regando o millo e tal, con moito cuidadiño, para que non leve a terra a rasto e a erva que estaba sementando tamén, pero tampouco que fora menos que non chegara hasta o boqueiro, non? Hasta a leira. Entonces, cando ibas a medio baixo, papá, dalle un pouco máis de agua e tal, non? Desde a finca, claro, o teléfono eran berros. Decateime de que había aquel barrillo que deixa despois de estar horas e horas, non? A auga aí, que durante anos, claro, e hai unha lamiña aí que parecía o barro dondo como para modelar, non? E estaba modelando iso. Cando papá dá ese berro, eu, claro, atribulado, voulle dar a sateira máis agua, piso a peza que estaba facendo, que era un monequiño así, que podía ser unha peza como moito de 30-40 centímetros, piseina, resbalei, e unha dos señais que dei aquí, bueno, po médico correndo, pa de don Ramón Espiño, correndo, puntadas aí de fío, sin anestesia, claro, porque aquela cosíase como fora. Pois teño dúas marcas, unha é feita en Ascón e outra é feita aí nesa caída. Eu sempre fui moi enamoradizo, sabes? Gustábame moito ese aura do feminino, non? O mellor tamén foi algunha das razóns o criarme sempre entre mulleres, non? E lembrome de xente moi puntual, acórdome dunha Lourdes, lembrome de unha rapaza, pero solo por velas, ou por falar, intercambiarnos 4 frases. Unha neta dese mestre, que era de Ponferrada, e despois máis tarde foron para Valladolid, que me hubiera gustado, mira, hubéseme gustado un día toparme con esas mulleres que significaron para min, aínda que eu para elas non significase nada, non? Gustaríame para velas ben, velas bonitas, velas realizadas, velas que non rematasen mal nas súas vidas, non? Claro, daquela non se podía facer, aínda que tuveras certos aniños, non podías tomar ti por a túa man o de afiliarte a un ou a outro sitio, non? Entonces, pero marca, mira, digo, papá, deixame facerme da OGE ou da Frente de Juventudes, porque ali van sojar os meus amigos e tal, e hai unha frase que para min foi magistral e contundente: fillo, máis vale morto que afrontado. Entonces funlle dando voltas a iso, non? Por qué? Porque era meterte na boca do lobo, era meterte nas garras da falanxe, claro. Entonces, solo me dixo iso. Nós cada vez que baixábamos para a escola, ou eu, neste caso eu, había que levar un feix de leña, ou unhas patatas, ou as latas de leite, ou un saco de verdura. Chovábamos aos barreiros, que era a rúa San Xosé de Ose, e ali estaban os cobradores de arbitrios, porque para entrar en Cangas con algún produto da aldea que era froito do teu sudor, había que pagar, e a xente tiña que escapar. Unha mullerciña como miña nai, ou como outras, non, de aldea, que iba con a lata de leite, con un par de latas de leite, e tiña que escapar por entre as veixas para non pagar aqueles dourrales ou aquela peseta, porque era o pan, entendes? Entonces aí é onde vas collendo conciencia de clase, non? E dice, vamos a ver, como é posible que estes delincuentes, estes bajamundos, que estén, estes usureros que lle estén sacando a xentilla que realmente lles está dando de comer? Entonces quedan frases moi terribles, e vou dicilo sin ánimo de ofender a ninguén, sobre todo de os, non? Pero daquela nós sufrimos moito, os rapaces de aldea, desta illa, sufrimos moito, porque nós levábamos a leña que era o butano, porque daquela non había butano, ou había o gas, que era apestante, ou a leña. Levábamos as patatas, levábamos a verdura, levábamos o leite, levábamos o imprescindible para a subsistencia. E coas latas de leite sempre había algún rapaz cruel, non? ¡De aldea! E iso quedounos aí marcado, entendes?
moi fuerte. O primeiro partido e o único partido no que militei foi o Partido Comunista de España e depois no Partido Comunista de Galicia. Lembro perfectamente cando deixei militancia, que foi no 1987, deixo de militar, podo ser simpatizante de sempre de esquerda, sin senreiras hacia outras opcións, porque hai que coller do enemigo, incluso pode ter aportes válidos, non? Pero eu non militei, non. Eu sei que no 1987, que fora despois do quinto congreso de Galicia e 13 de España, non quero equivocarme, que fomos expulsados, mediatizados certo sector que o chamaban histórico, e é cando se forma Esquerda Unida, bueno, quedamos fora. De feito, aínda fixemos unha candidatura que encabecei eu daquela, inocente eu. Hai espacios que para min foron moi significativos, que foi Brasil e máis Cuba, non? E despois Canadá, pero sobre todo Brasil e máis Cuba para min foron excepcionais. Brasil, porque é un mundo, é un continente, é unha amalgama de culturas espectacular, é unha xente excepcional, bueno, adentrarte nos povos amazónicos, non? Adentrarte noutras culturas, noutras razas, noutras cores de pel, non? E iso vino nesos dous países, en Brasil e máis Cuba. Despois estuve en algún outro, pero de paso xa non me marcaron tanto. E despois Canadá tamén, Canadá, pois, aínda que foi menos veces e menos tempo, pois Quebec ou Montreal, pois sigo os tendo no meu corazón. Ali coñecín a moi boa xente, fixen traballos interesantes, e tamén de agradecer, ou non sei se agradecer, se debo ou non agradecer, simplemente pois sentirme ben coaquela distinción que no 2001 me habían feito, non? Que ao mellor ni o merecías, e que entre tantos artistas, pois bueno, pero está aí. Eu estaba nesa época, foi no 1979, eu estaba dirixindo algunha das galerías Altamira, estaba traballando para Altamira, pero daquela había a opción a un contrato primeiro, no 79 hubo de optar como axente notificador. Na segunda legislatura entra en cultura, hai un cambio radical, non? Desde o 79 hasta o 83 está Quique Arguindei, entonces era a gran esperanza, pero non sabíamos que iba a suceder de 83 hacia adiante por os cambios, aínda que non radicais, pero sí había cambios. Entonces é cando nace Siria. As primeiras reunións foron aquí, nesa casa de enfrente, na miña casa, con Quique, con César Varela, e despois foronse unindo máis con Alfonso, Marcos, con esta xente, non? Pazos, non sei se nas primeiras, pero se non foi moi incipiente, aínda xa tamén se incorporou. Pedírame formar parte da xefatura de policía na administración. Daquela, Lois Pena, pois plantésame que eu me faga cargo de como concluir que necesidades máis perentorias era para rematar as obras e empezar a poñer en funcionamento a Casa Cultura. E aos 4 días chégame, non me lembro ahora de que ano exactamente, pero chégame o acordo que toman por unanimidade, acordo de nomearme encargado responsable da Casa da Cultura, ou director da Casa Cultura. O meu vínculo coa cultura
xa era anterior, entendes? Eu xa levaba organizando aqueles certames ao aire libre que facíamos de dibuixo infantil, souvenir, por as alamedas, por as rúas de Cangas, eu estaba aí, empezar a Santoro daquela pediume para darlle continuidade eu, Caramuso tamén participou nesta situación. O teatro, eu en 20 anos ou 22 anos que estive con San Cristóbal levando o tema cultural, eu lembro de ter durante esos 5 ou 6 días de festa de San Cristóbal, todos os días actuacións teatrais, e 2 ou 3 grupos de teatro sin ningún medio. Eu recordo cando se iniciou a construcción da gasoineira e do edificio Casablanca, eu collendo os portales de obra ao lombo para montar no costal un escenario arriba, outro escenario abaixo, había, o mellor estaba pois títeres nunha parte, estaba daquelas o teatro de Marigaila noutra parte, estaba Queizán noutra parte, e, polo tanto, a mí non me colleu sorpresa eso, e seguramente valorou eso a corporación dese instante, entendes? Eu coñezo a Arguindei no 76, debe ser cando chegou a Cangas, e no 76 xa nos estábamos dentro do casino, que era o único espacio, había ou o casino ou o Rodeira, que o Rodeira era máis elitista, non? A primeira vez que se fixo o enterro do Momo, que nos prestou, que nos regalou unha caixa bella, unha caixa de difuntos bella, Cholo, o da Fe, e saímos do rincón, que era a porta lateral do casino, saímos daí e tal, e de repente nada, Guardia Civil ou a policía e tal, escapa todos, había 3 ou 4 músicos da banda Belas Artes e tal, escapamos todos, arriamos a caixa, arriamos todo, bueno, o sea, e aí xa se estaban facendo cousas. Eu estaba facendo cousas en locales, exposicións, despois xa con Siria, claro, moito máis apoio, desde aí xa nos organizamos, pero eu fixen exposicións ao aire libre, hai unha triangular de arte, que Bernardino fala desa triangular de arte, que era Diz, Colla e máis eu, que había que montala todos os días na Alameda Bella toda, chea de obra, de pintura e de escultura, e despois guardala nas tendas aquelas de ultramarinos que había enfrente, e as esculturas debaixo do palco. Pero montar é máis desmontar todos os días. O sea, que a mí non me collía de sorpresa iso, non? Pero bueno, por iso tamén aceptei desa corporación, que a min intentaron pasarme factura deso, porque dicía, no, xa se afiliou ao PSOE por chegar a ese puesto. En absoluto, eu non militei máis, eu podo votar libremente a quen eu queira, ou apoiar a quen eu queira, pero militante comprometido só fun co PC. Todo, evidentemente, porque desde logo xa Galiza para min é unha singularidade, Cangas é unha singularidade dentro de Galiza, non? Cangas ten o seu microclima, ten unha xeografía espectacular, a paisaxe, a xente, o sea, que Cangas é o mellor agasallo que podemos haber tido. Eu digo Coiro porque reduzco máis a esa miña república, non? Pero Cangas como municipio é espectacular, empezando porque está regado por 2 mares, non? E a partir de aí, pois, podemos facer todos falar de todos os encantos que se poden dar. Bueno, dame como ya ves, dame certa tristeza porque hacia estas alturas non se resolveron temas tanto de convivencia como tamén de administración. Cangas está un pouco levantando o pé do acelerador. Gracias a eso, pois creceron Moaña e máis Bueu. Pero bueno, eu Cangas sei que ten que volver a ser Cangas, ese pobo encantador, non só cantador, porque é un pobo que había, sabes que había un dito de época dos nosos vellos que decían para cantar Cangas e para bailar Moaña. E era certo, porque Moaña deu
xente interesante, como Sil, non? Como un cantante tal, pero tiña moi bons bailadores e máis grupos impresionantes. Pero Cangas é que ten, eu non sei se é un oído especial, pero en calquer sitio que entrabas oías un cantar a alguén e de repente xa se sumaban voces aí. Eu gustaríame, non, que se volvese a iso, non, a tanto griterío, xa a tanto a evolución tamén, non, a época que nos toca vivir nesta, non, pero gustaríame, eu quédome con esa lembranza tan fermosa de o Cangas, non, de o Cangas de a época, non, desa época mariñeira, tenra e de xente moi aberta. Cangas é especial. A Mangallona foi pensada e sigue sendo, non, como para dar resposta a esa utopía, non, de que puidese incidir a conseguir un mundo mellor, máis xusto, máis igualitario, máis humano, non? Hai unha frase de María Jalda que dice que en cada pincelada de Camilo hai un mensaje de paz, de amor. Pois ese, para min, é a millor resposta a esa pregunta, non? E gustaríame que non ser recordado, simplemente que o que queda aí é aí. Eu creo na inmortalidade da xente, e a única inmortalidade da xente é a xente inmorrente cando deixa algo. Millor, peor, con equivocacións, con erros, evidentemente, porque pode equivocarse o que fai cousas. O que non fai nada, dificilmente se vai a equivocar. Entonces, pois, se algún pouso queda, que sexa o de amor, non? O de amor, o da paz. A min enérvame agora, estou facendo un artigo que me costa moitísimo, pero que vou a intentar, aínda que non se publique, vou a intentar leválo aí, que se titula A gran mentira da vida, non? Como se pode estar investigando para curar se despois vendemos armas para matar, non? Estamos vivindo unha situación terrible, non? Ou como se pode pelear, loitar en favor da ecoloxía e despois pois parece que xa non pasa nada e cada misil, pois ao mellor cada misil dos centos ou dos miles que se están lanzando ahora nesta guerra que é televisada e máis é contada en prensa, pero como esta hai outras moitas en Asia ou en África, e cada misil contamina ao mellor o de miles de vehículos ou de miles de historias que nos parece que con iso que acabamos co mundo. Hai que ser cuidadosos co medio, pero tamén hai que denunciar esa outra parte desde aí, non? Porque sí, non estamos intentando dar pasos hacia a paz, pero vendemos armas, entendes? Entonces, e a colectividade. Estamos nun mundo globalizado. De que vale estar nun mundo globalizado se o mundo non é capaz de parar o desenfreno de un delincuente, de un asesino ou de un grupo deles, non? E faime recordar algo. Hai unha frase que a escoitei fai moito tempo. O golpe desnacional, o alzamento desnacional e o golpe de Estado do 36 hubérase resolto o mellor con unha persoa máis cruel ao frente, porque ese golpe foi secundado por aquela dúcia de generales. O mellor, apartando a esos, igual non froitificaba ese vil ensañamento de uns golpistas que durou hasta o 75, desde o 36, terrible, non? E que sufrimos moitos,
uns máis, outros menos, uns coa vida, outros con ser perseguidos e outros con... que é algo inhumano, pero como pode ser que unha persoa que este atenta e disfrute mirando a ver se sale a cabeza daquel para pegarlle un tiro? Dios mío, os tiros como moito deberían ser de pétalos, non con esa violencia, non? A ver quen mata máis, a ver quen vence, non? E pois ocupación. Esa é a xeración precisamente do gran capital, non? A tristeza do mundo hoxe é que os destinos do mundo están nas mans de 20, 30 familias. E o mundo vai a rodar según esas queiran, entendes? O 666 é quen rise todo iso, non? E desde o mundo yanqui, pois diríxese toda esa situación. Entonces hai frases que son tan contundentes que non é mellor nin siquiera para aí, pero simplemente debemos ser conscientes de que hai cousas que hai que evitar. O importante sería vivir nun mundo feliz, nun mundo... porque a vida tamén é limitada, non? Tiñamos que loitar por esa fórmula, non? De intentar serar paz, non serar odio, serar amabilidade, serar amor, non violencia. Esa violencia, ese disfrutar matando, esa invasión, non por si me vai a invadir a min. Agora, o que está sucedendo con Ucrania, que sentido ten? Non é por si me invadían, non é que Europa quería me invadir, pero non os vou a invadir, o sea, durante meses non iba a invadir. Despois se invadía e agora o que pasa aquí dentro é culpa dos invadidos, o sea, que a miña casa ven alguén a violarme ou a violarme a un fillo ou unha filla, é a culpa miña e non do violador. O sea, eu creo que temos que ser moito máis consecuentes e serar paz, amor, non violencia, non guerra.